Concellos polos que discorre o Camiño de Santiago na provincia de Ourense, concretamente este é o Camiño de Inverno. Ese patrimonio que é o Camiño de Santiago, ese patrimonio cultural, ese patrimonio turístico, ese patrimonio de experiencias para todos os que o atravesan e todos os peregrinos, precisa tamén de dispositivos de seguridade. E é aí onde o Ministerio do Interior e tamén o Ministerio de Igualdade traballan en dous programas conxuntamente e hoxe presentamos fundamentalmente un deles, inda que falaremos dos dous. Hoxe presentamos o programa e o proxecto Non Camiña Soa, que é un proxecto en onde está a Guardia Civil implicada porque a maioría da súa xurisdicción está no Camiño de Inverno, no Camiño de Santiago, e que o que pretende é darlle ás mulleres, que cada vez hai máis mulleres que fan o Camiño de Santiago soas, teñan protección, teñan información, teñan lugares de refuxio, como poden ser pues, todas as oficinas de turismo, todos os albergues, establecimientos comerciais, por suposto os cuartéis da Garda Civil, e información, acollida e divulgación da información necesaria por si sinten que están sendo sometidas a algún tipo de acoso por violencia de xénero. Entón, hai información en todos estes establecementos e, sobre todo, queremos remarcar que hai un teléfono de garda de emerxencias da Garda Civil que é o 062 e especialmente queremos informar de novo para todas aquelas mulleres peregrinas e para todos os peregrinos en geral da aplicación do móvil Alert Cops que permite, se así o considera o usuario, a identificación permanente da localización do peregrino que poida necesitar axuda no momento dado, sea por estes motivos de violencia de xénero ou simplemente por calquera circunstancia sobrevenida no deseada. Todo isto se marca, ademais, dentro do Plan de Seguridade do Xacobeo 2026, no que hai efectivos mobilizados con cabalos, efectivos mobilizados con patrullas ordinarias, con motocicletas, hai soporte da unidade de Pegaso con drones, está o helicóptero e tamén están a disposición dos usuarios as unidades móviles de atención ao cidadano que permiten unha mobilidade na xestión de denuncias, na xestión de atención ao cidadán máis alá nos cuarteles da Garda Civil. Por lo tanto, a implicación do Ministerio, a implicación da Guardia Civil na seguridade do camiño garantiza que todos os peregrinos e turistas que nos visiten durante este ano 2026 poden estar con seguridade, con garantías e tranquilos disfrutando dos nosos recursos turísticos e dos nosos recursos culturais. Así que, ademais, ideal para